A parroquia de Piñeiro albergará este venres, 26 de novembro, a partires das 8:30 da noite, a actuación do humorista Pedro Brandariz, co espectáculo Partido de Gordos Unidos, mentres que para o sábado 27 resérvase unha cea baile amenizada polo grupo Máster que dará comenzo en torno das 9 da noite. Ambas actividades terán lugar no Centro Social da parroquia de Piñeiro. Pasamos de ser uns quiotes a molar, a ser cool. Todos os pavos querían saber algo máis do Coruño. Achegábanse mogollón de gas. Pero bueno, non era por min, evidentemente, nin harto de grifa, vamos. Era pola expresión pola explosión do Coruño. Pero bueno, non só lingüística, tamén cultural, religiosa. Chamáronlle o Movidón Coruño. Todos querían ser como a nós, como a min, molar mogollón,